Bos días, nenos! Hoxe, como estudamos a Marie Curie, pois vamos a facer un pequeno experimento, como se fóramos científicos como a eles, con elementos sencillos que temos pola casa. Vinagre, lavavaixelas de lavar os platos, bicarbonato de sodio, colorante alimentario. Se non tedes os boteciños de cores, por non ir ao súper, pois vale o colorante alimentario que lle botamos ao guiso. Unha culler, un rotulador permanente e un vaso de plástico. E vamos a facer un fantasma espumoso. O primeiro será pintarlle ao noso vaso unha cariña divertida de fantasma. Por exemplo, dous olliños e unha boca temerosa. Ves? O seguinte paso será botar pola metade do vaso o vinagre. Mais ou menos a metade. Aí o vedes, pola metade do vaso. O seguinte paso será añadirlle ben de colorante alimentario para que saia máis colorido o noso fantasma espumoso. E despois removemos ben e o seguinte paso é botarlle 2 chorriños de xabrón de lavar os platos. 1 e 2. E volvemos a remexer ben. E agora, o paso máis divertido, que o vamos a facer enriba dunha bolsa de plástico para non encher a mesa de potingue espumoso. E cando lle botamos o bicarbonato de sodio. E a ver que pasa. Aí nos ven o noso fantasma espumoso. Vamos botarlle máis. Remexemos un poquinho. Aí ven, aí ven, aí ven. Pobre fantasmiña. Parece un volcán de lava. Bueno, isto pasa porque o bicarbonato de sodio, ao mezclalo co vinagre, produce dióxido de carbono, que é un gas. E ao liberar o gas, sai a espuma. E por que sai a espuma? Pois porque lle botamos o faire. Se non lle botáramos o xabrón, pois non saería tanta mezcla espumosa, que é o divertido. Espero que vos gustara. Deico outro día.